Ola, alumnado do Instituto Santiago Apóstol de Bos Aires. Non tedes nin idea da alegría que me destes coa concesión do Premio Rasa dos Ventos 2017. O prestixio dun premio é proporcional ao prestixio dos anteriores premiados. Eu cando vexo nomes como de Víctor Freixanes, Enrique Monteagudo, Manolo Rivas, Carlos Núñez, Luis González Tosar, quedo absolutamente abraiado de verme con eles. Espero estar á altura, cando a un lle dan un premio, pois hai unha responsabilidade, porque un debe facerse digno dese premio. Eu, dende logo, espero ser digno desta confianza que depositastes en min. Teño vos moi presentes na miña memoria. O día que estive aí con vos era para min un pouco de estrés, porque estaba a punto de coller o avión, case o perdo, pero que estaba tan ben na vosa compañía que eu pois querería seguir aí un día inteiro. Gardo como ouro en pano ese momento con vos, sobre todo a final. O vosso instituto é un símbolo de Galicia no exterior, aínda que pensedes que só sodes un centro de ensino secundario, sodes unha punta de lanza da galeguidade no mundo, sodes un símbolo para Galicia en América. O voso labor é impagable. Quero mandarlle tamén un saúdo ao director Carlos Brandeiro, académico correspondente da Real Academia Galega. Entramos ademais xuntos, el teno moi merecido. Carlos é unha persoa imprescindible para a proxección de Galicia no exterior. Espero pisar terra argentina pronto, dende logo, cando o faga, aí estarei para facermos unha visita, e simplemente reiterar o meu agradecemento e o honor que sinto por recibir este premio. Unha noticia absolutamente inesperada, dame moitísimo shock ver que teño un premio no outro lado do Atlántico. Moitísimas grazas, é un bico, sobre todo tamén por alumnado de quinto de bacharelato. Grazas.